Boas tardes, dou vos a benvida a este pequeno acto, un acto moi emocional, presentar un libro cunha historia ampliada, non solamente da cidade, sino tamén da provincia, este pequeno regalo que nos fai o autor. Cando Valentín nos contou que estaba investigando sobre isto, pois, lógicamente, tiñamos que estar aí, non? Entón, decidimos destinar unhos recursos para poder completar a investigación e facer a edición. Entón, agora, se vos parece, vedes que a escenografía que montou Precedo Andetín, fantástica, solamente está pensada para un. Entón, vou a presentar a Che, que é o editor da obra, desde Difusora, e despois xa deixamos a Valentín solo ante o peligro, vale? Que é un tema moi cinematográfico. Sí, Se parece ben? Moitas gracias. Entón, agora vos presento a Che e logo xa pasamos con Valentín. Moi ben. Boa tarde e gracias por estar aquí nesta presentación, que non é un acto calquera. Estamos seguramente ante un dos actos culturais que arrastran unha das máis longas historias de activismo cultural, en concreto da cidade. Eu era pequeno, prácticamente, cando ia ao cine clube, xa que imaginai vos o tempo que pasou, non? É sempre unha delicia falar de cine, de cineclube, de cineclubismo, pero, bon, eu aquí estou condeado a falar do libro. A min o libro, hai unha cousa primeira que me interesa, que lle comentei a Valentín, que é o como cheira. Despois o salir, se o comprades ao cheirades na casa, pero se non, isto é unha dos regalos que ten a edición, que é o como cheira un libro, como o tacto. Ui, que ben, como se pon isto. Sí, isto. Ben misterioso. E despois, quería identificar un pouco, bueno, antes de nada, este libro é o segundo libro que se edita dentro dunha mesma liña editorial de deseño e de intereses gráficos compartidos con Valentín, pero, claro, aquí pérdese un socio, que é o Concello de Ourense, que, bueno, non sabemos por onde anda, xa últimamente, a niveles culturais, moi perdido, pero claro, que o Cineclube Padre Fixó fixerase cargo do que a produción real, o sea, de poñer o diñeiro e facilitarnos o traballo aos demais, para min é un tema interesantísimo, porque demostra que a cultura xenera e fai circular diñeiro, é dicir, que non, isto non é só unha cousa de frikis e de subvencionados, como intentan maldecir algúns, sino que é un tema dinámico de grupo social, de actividade, de imaxe da cidade, de imaxe da intelixencia, do saber cultural, e iso é sempre de agradecer. Así que moitas gracias ao Cineclube por regalarnos a Valentín, sobre todo, que é o autor, pero a min tamén como editor, a posibilidade de introducir isto no mercado. Esa, para finalizar, desmitificar o que é un pouco o deseño no bo sentido da palabra, porque o deseño, que é algo así aparentemente moi loco e moi desmedido e moi, bueno, en fin, moi gozoso, é un exercicio entre un cartesianismo atroz que che impón as medidas do libro, as páxinas, os contidos, un certo gran orde ao presentar cada tema e identificado de forma gráfica. Por lo tanto, é un traballo arduo, no meu caso é arduísimo, sabe Valentín e os do Cineclube que é moi arduo, porque tardei casi un ano en rematar o libro, pero eu creo que merece a pena. É dicir, isto que estamos vendo aquí é a pegada da acción de un grupo enorme de persoas que ao longo das décadas na cidade de Ourense mantiveron e siguen mantendo unha actividade como é o cine, casi nada. E entonces, nada, moitas gracias a eles e a vos, e nada máis. Valentín. Moitas gracias.
Sí, isto impón aquí. Mi madriña. Ben, eu en principio ia facer tamén unha presentación así, sin ler, sin nada, pero como me coñezo, son de discurso longo, igual vos conto todo o libro e despois non o ledes ou xa estáis aburridos del, pois preparei un pequeno texto para contarvos un pouco que este libro, cual foi a motivación para facelo e un pouco os temas que trata. Vale. Ben, en primeiro lugar, boas tardes a todos e todas e, por certo, é un inmenso placer para min estar aquí hoxe na sede do Cineclub Padre Feijóo presentando este novo traballo. En primeiro lugar, quería agradecer aos responsáveis deste cineclub que leva máis de 50 anos fornecendo de actividade cultural tanto a cidade como a provincia, a implicación que levan tido na edición de Os Trasnos da Lenterna. Dende que souberon que estaba a realizar esta investigación arredor do movimento cineclubista, todo foron facilidades pola súa parte, dende o acceso á documentación, todo o seu arquivo a miña disposición, até o financiamento da edición empresa do libro que vemos hoxe aquí e que estamos a presentar. Así que moitísimas grazas por todo isto. E, por outra banda, tamén quero poñer en valor o vou facer na maquetación e na edición de Xosé Lois Vázquez Che, que o acabades de escoitar agora, e a todo o personal de Difusora e de Xina Edenia, con quen xa tiña traballado no libro anterior sobre o cinema, Ourense e o cinema. Ben, vou comenzar por indicar cal foi a motivación desta investigación. Como dicía anteriormente, estaba Ourense o cinema, que é un libro que saiu do prelo hai 14 anos. E é a primeira, polo momento única, historia do cine na nosa cidade e provincia. Foi unha publicación editada polo Concello de Ourense, no 2010, cando aínda existía unha Concellería de Cultura que se preocupaba da cultura. Ao finalizar a escrita deste libro, decateime que Ourense tiña sido moi importante para o audiovisual galego, tanto polos directores que aquí naceron, podemos falar de Carlos Velo, Antonio Román, Eloi Lozano, como por dous produtores de talle internacional que posuían aquí as súas raíces, como foron Cesario e Arturo González, ao igual que por un dos distribuidores básicos por excelencia do cinema galego, que foi Isaac Fraga Penedo. Con todo, a pesar de todo isto, o que realmente penso que fai que Ourense sexa unha referencia capital para o cinema en Galicia é que albergou dous dos principais foros nos que se asentaron os alicerces do audiovisual no noso país. Tanto as xornadas do cine en Ourense nos anos 70, organizadas por este cineclube, o Padre Feijóo, máis a Sociviga do Carballiño, que se organizaron polo Cineclub Carballiño, xunto coa recentemente creada naquel momento Dirección Xeral de Cultura da Xunta de Galicia nos anos 80, foron lugares para o encontro de persoas e de grupos interesados na posta en marcha dun audiovisual de seu. De feito, podemos considerar, e sen medo a trabucarnos, que o nacemento dun cinema propiamente galego consolidouse coas xornadas do cine en Ourense e a instauración do audiovisual no noso país foi coas Sociviga, nas que o celuloide sumouse tamén o vídeo e a televisión. Mais para poderen agromar estes certames foi decisiva a intensa actividade do movimento cineclubista aquí en Ourense, que dende os anos 50 até a actualidade ten desenvolvido un labor esencial no achegamento do cinema á cidadanía.
Por iso este libro realizouse coa toda a intención de divulgar, recoñecer e agradecer a inestimável contribución que todas as persoas e organizacións que formaron e forman actualmente parte do cineclubismo ourensán teñen. Xa para falar concretamente do libro, dos Tranos da Lanterna, compre salientar, como xa dixen anteriormente, que supón unha volta aos escenarios que transitei no meu anterior libro, Ourense e o cinema, poñendo foco agora en exclusiva no movimento cineclubista. Eso, como dirían os anglosaxóns, é un spin-off deste libro, non? Nesta breve presentación vou falar sobre todo dos cineclubs que houve aquí na nosa cidade, inda que o libro abrangue a todos os cineclubs que foron 35 ou máis en toda a provincia. Neste senso podemos considerar como un precedente do cineclubista as reunións que mantiña durante os seus anos de adolescencia o grupo formado por Antonio Román, Carlos Velo, Augusto Pacheco e Xaquín Lorenzo e Xocas na Reboutica do Pai de Román. Era ao redor dos anos 20 cando se xuntaban e ali proxectaban películas da época, falaban de cinema e incluso facían pequenos ensaios curtametraxísticos. Do mesmo xeito, segundo indica Arturo Lezcano no seu libro imprescindible Ourense, Chitá Aperta, a finais dos anos 40 existiu un efémero cineclub fundado por Carlos Vázquez, que era un profesor do Instituto de Ensino Medio de Ourense, ademais de propietario da libraría Tanco, e por un enxeñeiro vasco de apelido Elizalde. Con todo, eu non conseguín, con toda a investigación que fixen, acreditar a existencia deste cineclub, polo que penso que probablemente se tratase dunha entidade privada, de unha actividade dun grupo de afeccionados que se reunían, o mellor, nunha casa ou nun local para ver films, visionar, falar sobre eles, pero non se constituíron propiamente como cineclub. O que si xa podemos considerar e afirmar que foi o primeiro cineclub desta cidade é o que se chamou Cineclub Ourense. Ese cineclub foi creado no ano 1952 e mantivo a súa actividade ata o ano 1958, é dicir, que foi bastante percorrido o que tivo. Entre os seus responsáveis estaba xente, moi daquela época, como foron Ramón Encinas, José Sueiro e Ignacio Riestra, e as proxeccións acostumábanse a facer na Delegación de Información e Turismo e tamén no Cine Avenida. Porén, o labor desta entidade foi máis extenso do que cabería pensar, xa que levou a súa programación por distintas localidades de toda a provincia e incluso produciu material propio, gravando actos e inauguracións. Hai que pensar que era un cineclub moi próximo ao réxime que había naquela época. Mesmo houbo xente deste cineclub que se animou a realizar filmes de ficción. Xa despois, a principios dos 60, concretamente no ano 1961, naceu da man de Eligio Lameiras e Arturo Lezcano o Cineclub Miño, que pasou por varios nomes. Primeiro se chamou Cineclub de Educación e Descanso, que era unha institución do movimento, e despois Tiempo e Espacio até finalizar co nome que se coñece actualmente, que é Cineclub Miño. Esta institución abrangueu unha actividade que ocupa case a totalidade da década. As proxeccións na temporada inaugural celebráronse na sede da Delegación Provincial de Sindicatos, onde estaba Educación e Descanso naquel momento, aí no Parque de San Lázaro. Posteriormente trasladáronse aos Cines Mari, Avenida e tamén ao Teatro Principal. Unha das principais características deste lembrado cineclub é que estivo composto por o progresismo catolicista, o catolicismo progresista naquela época, e tamén con xente que viña do socialismo e do comunismo.
Unha das principais características deste lembrado cineclub penso que foi a ventá de ar fresco que supuso para a cultura e a sociedade de Eiquí de Ourense, xa que moitas das súas programacións contaron coa presenza de importantes críticos especializados e incluso con personalidades de outros eidos da cultura a nivel estatal e incluso internacional. Xa nos anos 70 supuxeron un punto de inflexión na nosa historia recente polo anquilosamento do tardofranquismo, a morte do ditador e a posta en marcha dunha transición política. Neste contexto é cando aparece este cineclube, o Cineclub Padre Feijóo, que foi fundado en 1970 polo profesor e psicopedagogo da Escola de Magisterio Emilio Losada. De feito, Padre Feijóo leva este nome porque era a sección masculina do que era antes pois a Escola de Magisterio. Había dúas seccións, a feminina e a masculina, adoptou o nome da masculina. Como ben dixen, en principio, este cineclube naceu como unha actividade máis que ofertaba a Escola de Mestres, pero xa axiña, con José Paz e Segismundo Bobillo entre os seus membros máis destacados, abriuse a toda a cidadanía e convertiuse nun dos principais espazos de dinamización da vida social e cultural desta cidade. Houbo moitos espazos que foron utilizados por este cineclub nestes anos, sendo máis frecuentes os cines Mari e Avenida e, por suposto, onde estamos hoxe, na Casa da Cultura, que, dende o ano 77, foi utilizada polo cineclub. Xa nos 80, o Padre Feijóo, separado definitivamente da Escola de Magisterio, mantivo o seu labor de promoción cinematográfica coa organización de mostras, conferencias e cursos de formación, e así continuou até mediados dos 90, movimento no que a entidade viviu unha situación crítica debido aos certos problemas económicos existentes que atravesaban ese momento. Así e todo, axiña iniciou unha recuperación cunha nova directiva composta, entre outros, por Alberto Llorente, Manuel Allán, Enrique Torreiro, Manuel Rodríguez, César Silva. Esta renovación tivo o seu reflexo en varias cousas. Unha, na muda da imaxe gráfica, por exemplo, que foi a cargo de Robert Araujo, así como na aposta por darlle unha maior publicidade, tanto en prensa como en radio. Tamén fixo así algúns acontecementos importantes, como un deles foi a celebración dun maratón de cinema o día 28 de decembro de 1995, día no que se celebrou e se conmemorou unha feliz coincidencia, o centenario do cinema e o 25 aniversario do Cineclub Padre Feijóo. Xa despois, agora, no novo milenio, cando a popularización de Internet propicia unha mudanza transcendental tanto na oferta de contidos audiovisuais como na proliferación dos soportes de visionado, o Cineclub viviu un par de percances. Un deles foi entre o ano 2004 e 2006, que foi que se suspendeu a programación regular do cineclub debido ao deterioramento dos proxectores de aquí da Casa da Cultura, que foi solucionado grazas á afortunada xestión dos directivos dese momento, Enrique Torreiro e Manuel Percedo, que chegaron a acordo cos cines tanto duples como Cinebox para manter unha programación habitual e periódica. Tamén, outro desas situacións, deses percances que aconteceron, foi un preito que mantivo o cineclube co Grupo Ábaco no ano 2012. O Grupo Ábaco era propietario dos Cinebox, os actuais Cines Pontevella, e quedouse con un montón de cartos do cineclube e tiveron que manter un preito para tratar de recuperalos. Así é todo, a xente do cineclub non parou por estes inconvenientes. En estas datas adquiriron un novo proxector, que é o que hai agora, arranxaron o patio de butacas e, ademais de todas as instalacións de Iquidas que vedes agora da Casa de Cultura, e
E, dende ese momento, este o lugar no que se realizan e se continúan realizando actualmente as proxeccións e as distintas actividades que realiza o Cineclub. Nesta última década, o Padre Feijóo pois goza dunha solvencia e dunha estabilidade que son admiráveis en todos os planos, que o converte, como dixemos xa ao principio, nunha das organizacións fundamentais de dinamización cultural da cidade. A este respecto, compre salientar que en 2020 celebrouse o 50 aniversario desta institución e no ano 2023 o cincuentenario daquelas xornadas do cine en Ourense que foron as que propiciaron e as que estableceron o renacemento do noso cine do noso país, do cine galego. Ben, neste pequeno repaso, soamente falei dos 3 cineclubs que máis tempo duraron e máis tempo estiveron en funcionamento. Pero tamén existiron outros máis efémeros na cidade, como foron o da Alianza Francesa, dirixido por Segismundo Bobillo, o da OGE, creado por Manolo González e censurado inmediatamente xa na súa terceira edición por teren programado La caza de Carlos Saura, o Catalexo, vinculado á Universidade Laboral, o da Casa de Xuventude, e o Miño con NH, fundado por José Paz, Eloís Pardo, e vinculado ao Movemento de Renovación Pedagóxica ASPGP. Por outra banda, tamén compre salientar que aquí en Ourense, na nosa cidade, na rúa Ramón Cabanillas, se atopa a sede da Federación Galega de Cineclubs, FECIGA, e que 3 ourensáns teñen sido os seus presidentes. Empezou sendo Miguel Anxo Fernández, continuou Enrique Torreiro e actualmente o que preside a FECIGA é o presidente tamén do Cineclub Padre Feijóo, Manuel Precedo Barbeito. Ben, penso que con este percorrido xa dei unha lixeira visión sobre que os lectores e as lectoras vos podedes atopar neste libro, que, por certo, está complementado, como anteriormente xa comentou Che, por bastante documentación, hemeroteca e fontes de consulta. Xa para rematar e para non aburrirvos, e porque penso que o interesante está nas páxinas que poñen os libros, nas ilustracións que hai, nos documentos que ten, e non no que diga eu neste momento, vou a ler un pequeno texto que escribín co gallo dun dos acontecementos culturais e políticos máis importantes do Ourense dos anos 60. Como foi a proxección de Roma Città Aperta na sede da Jefetura Provincial del Movimiento na rúa Curros Enríquez, na calzada fronte ao Goberno Civil, aí no Parque de San Lázaro, que era esta Roma Città Aperta unha película claramente antifascista. Este texto que escribín vai dedicado aos membros daquel cineclub Miño, na memoria de Elixo Lameiras, de Arturo Lezcano, de José Paz e de toda esa xente que prendeu unha pequena, pero moi importante luz de esperanza durante aquela longa noite de pedra. Vou co texto. Città Aperta. Ao se apagar as luces e acenderse o lusco-fusco da Roma a piques de arder baixo as botas en retirada dos nazis, Ana Magnani e Aldo Fabrici, o crego antifascista crucificado, berraban a súa rebeldía insubornável flanqueados polos bustos do ausente e omnipresente, é dicir, José Antonio e Franco. Atrás pendían as verticais cores pretas e vermellas da bandeira da Falange. Por iso, e só por iso, Ourense transformouse por un só día nunha città aperta. Este é un texto de Arturo Lezcano do seu libro Ourense Città Aperta. E agora vai, pois nada, o meu homenaxe. Arelaban afastarse daquel tiempo de silencio, arredarse do xugo e das frechas,
e liberarse da cegueira que producía mirar en fite cara al sol. Loitaban por unha sociedade anovada, na que os áticos fins impuxesen a súa persuasión sobre a forza bruta dos millán astrai. Como trasnos da lanterna, penetraron polas fisguas dun sistema podre e fedorento, infiltrándose no cerne da súa estrutura. Dende alí, pescaron esperanzas nun miño de fascinantes imaxes e de entusiastas discursos, como aquel de Don Pietro, o insumiso grego antifascista. Na mentres Bob Dylan presentaba Blowing in the Wind e unha parte da oposición ao réxime se citaba en Múnich, un fatado de mozos afoutos e inconformistas celebrou un memorable acontecemento que traspasou a cámara dos soños e mudou por uns intres aquela bella aurea nunha estimulante e emotiva Ourense Chitá aperta. Moitas grazas.